Onte votouse na Comisión de Pesca. Non temos o acuerdo pesqueiro aínda, que nadie se leve a engano. Sí que se abriu unha porta e se colocou o partido noutra situación. A todo isto, a señora Damanakis, mentras, pois mandou unhas cartas, aquí están as cartas, unhas cartas, tanto ao presidente da Comisión de Pesca como a todos os diputados, pedíndolle, máis ben en plan chantaje, que se non se perdía todo o acuerdo, a flota, non sei que, non sei cuánto, e pedíndolle que votaran sí a súa proposta e non a proposta do informe Mato. Claro, isto en determinados ambientes foi o que axudou, xunto coas charlas, negociacións, foi o que axudou a que houbera o resultado de onte. Onte pola mañá non había ese resultado. No momento que hubo eurodiputados que empezaron a mirar as cartas da señorita Damanakis ou da señora Damanakis, hubo algún que bramaba. Onte pola mañá non había ese resultado. Había entre 11 e 12 votos. Esa é a realidad. 11 e 12 votos. Se ganaba por un voto. E agora se ganou por 10. 16, 6, 1. A situación é, aquí só hai dúas portas. Que escolle ela a que queira e o goberno español o mismo. Ou se renegocia urxentemente o que se lle leva pedindo. Flota do pulpo. Campaña biolóxica. Con toda a flota. É a única forma de facelo. Que estén todas as flotas ao mesmo precio. Precio, falamos, E capturas que o resto de flotas, China e Rusa, ou senón... Ou senón... o Estado español que busque os aliados suficientes para impugnar o acuerdo pesqueiro por falta de utilización. Non hai outra salida. E entón, e non é ninguna prepotencia nin chulería, non é a nosa forma de ser, alguén se daría conta de que igual hai outro tipo de negociación. 70 millóns son moitos millóns para pagar por agua e por terra ou por area. Non se pode seguir con este acuerdo pesqueiro. Están limitados, estamos preparados para este tipo de caladeros, e nos suponos, non sei o que vai a ser de nós, o desguace, a falta de ir a outro lado, porque nós non temos o caladero único que nos pode, son estes caladeros de África, polo tamaño dos nosos barcos, e non temos todas as portas fechadas. Este último caladeiro que nos queda, o papel da conselleira foi ir a facer a fotografía, así que nos mirou, porque a mí conóceme de haber estado nos de reunións, veu-nos a dar a man e nada máis. Andaba o fotógrafo detrás e tal, foi simplemente a facer a fotografía, porque ademais hasta creo que botou ali nin 5 minutos botou. Nada máis. A primeiros do mes de xulio vaise votar no Parlamento Europeo, e aí a votación desgraciadamente vai ser outro cantar. Sobre todo tendo unha Xunta de Galicia que non vai ir a falar con nadie. Bueno, irá a quitarse a foto outra vez, pero bueno. Temos unha porta aberta. A flota galega e flota do Estado e a flota europea ten a flota aberta. Ten a posibilidad. Ahora vai depender do goberno español. E cuidado, nós non vamos a parar. Que quede clarito tamén.